A Consellería de Política Social coñeceu en Outes o avance das obras da nova residencia para persoas con discapacidade. O Goberno galego inviste 2 millóns de euros neste proxecto. O sábado pola mañá foi o momento escollido pola Conselleira de Política Social e Igualdade, Fabiola García, para chegarse ao Concello de Outes, acompañada polo alcalde da localidade, Francisco Calo, e polo presidente da Asociación de Discapacitados da Bisbarra de Muros, Adís Bismur, Ramos Estallo. Visitou as obras da nova residencia para persoas con discapacidade que se está a construir no municipio. Proxecto no que a Xunta está a investir 2 millóns de euros e que será xestionada pola entidade. García destacou que este investimento autonómico reflicte o compromiso do Goberno galego coa atención ás persoas con discapacidade. Nesta ocasión, os 2 millóns de euros se destinan á transformación do antigo colexio do Cruceiro de Ró, cedido polo Concello nun centro residencial de 24 prazas. A titular do departamento destacou a trayectoria de Bismur durante máis de 40 anos, axudando a sentar as bases do que hoxe é a atención ás persoas con discapacidade. Ademais, aproveitou a súa visita a Outes para participar na cuarta Festa dos Callos Solidaria, organizada pola propia Adís Bismur. García subliñou a importancia de ter iniciativas como esta para reforzar o apoio ao movemento asociativo e coñecer o traballo que realizan as entidades do terceiro sector social.